Ben, como vos decía, a primeira mesa, o tema da primeira mesa é a patrimonialización dos conxuntos históricos e a participación cidadá neste proceso e na toma de decisións que lles afectan. Os participantes nesta mesa son Mónica López Álvarez, que está a miña dereita, que é representante e membro da Comisión de Seguimento do PEPRI do Conxunto Histórico de Ribadavia, e arquitecta, tendes o seu currículum, compañeira funcionaria da Xunta de Galicia no Instituto Galego de Vivenda e Solo en Ourense, e ten un amplo coñecemento da problemática da aplicación do Plan Especial de Ribadavia como membro desta comisión. Miguel Reimúndez González chegará, tuvemos un pequeno problema de vehículo, pero estamos en camiño. Tamén arquitecto, tamén tendes o voso currículum. Miguel participou no encontro de Ferrol. A razón principal de convidalo é que Miguel foi un dos impulsores da plataforma que se constituiu para a declaración de conxunto histórico de Ferrol Vello, unha plataforma cidadá, veciñal, que impulsou esa declaración e, bueno, coñecedor nese sentido da relación da poboación residente, ou ele utilizou un termo moi interesante que é o de resistente dos conxuntos históricos coa protección e coa súa problemática. Finalmente temos a Xosé Manuel Santos Olla, profesor de Xeografía na Universidade de Santiago, compañeiro non na sección de patrimonio, sino na sección de... como se chama, vosa? De igualdade, efectivamente, e está convidado polo seu coñecemento da problemática vinculada ao turismo en Santiago de Compostela, que era unha temática que non se tratou en ningún dos outros encontros, pero que nos parece moi importante incorporar o debate, porque realmente condiciona ou está condicionando a relación da cidadanía cos conxuntos históricos. Bueno, e Rebeca, que vai participar tamén no debate. Elaboramos unha pequena introdución para situar a temática. A Carta Internacional para a Conservación de Cidades Históricas e Áreas Urbanas, coñecida como Carta de Washington, adotada pola Asamblea Xeral de ICOMOS en Washington en outubro de 1987, di no preámbulo que todos os conxuntos urbanos do mundo, ao ser resultado dun proceso gradual de desenvolvemento máis ou menos espontáneo ou dun proxecto deliberado, son a expresión material da diversidade das sociedades ao longo da historia. Do mesmo xeito, tamén sinala a Carta de Washington que a participación e o compromiso da poboación é imprescindible para conseguir a conservación das áreas urbanas históricas e deben ser estimulados sen esquecer que esta conservación concirne en primeiro lugar os habitantes. Sen embargo, pudemos ir analizando de maneira transversal nos 3 encontros que precederon a este. Na maior parte dos casos, en Galicia chegamos ao recoñecemento patrimonial dos máis dos conxuntos históricos e a súa protección sen que se deran uns procesos de patrimonialización reais ou intensos. E moitas veces estes son consecuencia dunha toma de decisión que ven de fora dos propios conxuntos e que non sempre teñen en conta ou comprende a súa realidade interna. Esta eiva, se consideramos que o é para a real e auténtica conservación e protección, debe ou debería ser corrixida. E a primeira pregunta que planteamos alrededor deste tema é aos nosos convidados é como considerades que podemos corrixir esta eiva e a quen corresponde estimular ou recoller estes procesos. Si é necesario acadar un consenso, acordar criterios ou intereses entre a cidadanía, considerando aí incluídos os expertos, as administracións, os residentes, usuarios ou visitantes. Alrededor desta pregunta, dou a palabra primeiro aos membros da mesa e despois poderemos abrir a opinión ao público. Bueno, dende o meu punto de vista, deberían ser un pouco as administracións as que estimulasen por unha banda con políticas sociais de vivenda e medidas de incentivar procesos culturais que valoricen o espacio
o espacio público dos cascos históricos como un espacio social a recuperar, e desa maneira implicar a población e conseguir que permanezan, moitos que permanezan no lugar no que estiveron vivendo toda a vida e outros que volvan a eses lugares fundamentalmente que se notan nos cascos urbanos, os cascos históricos do rural, que están progresivamente abandonándose porque non hai equipamentos, non hai infraestructuras, non hai un tecido económico que fixe a poboación. Entón, independentemente de que é necesaria esta participación da poboación na toma de decisiones, penso que é fundamental que o primeiro impulso, o arranque deste mecanismo que empece a rodar sexa da administración pública, administración local, administración autonómica, que propoña medidas de política de vivenda social, un pouco recuperando en moitos casos barrios ou zonas degradadas en ruínas, como se pode ver en Ribadavia e moito máis en Ferrol, que hai realmente zonas terriblemente abandonadas. Fundamentalmente, eu que considero que sería importante, é dicir, hai que incentivar e facilitar e conseguir que os cascos históricos non sexan museos nin escenografías, senón lugares para habitar e lugares de participación, que se consiga manter esa memoria, non só a memoria construída, senón a memoria sentida, a memoria de comunidade para as seguintes xeracións. Moi ben, moitas gracias, boa tarde. Ben, eu antes de responder, gustaríame agradecer o convite, é a primeira vez que estou nestas mesas, e ademais, estivemos antes vendo, das 9 persoas que participan, todas son arquitectas, menos eu, así que a miña perspectiva, son xeógrafo máis especializado no ámbito do turismo, coñezo mellor o caso de Santiago, e basicamente, coincido, non? Eu creo que, claro, é unha pregunta bastante complexa, porque hai moitos elementos, empezando porque non todos os centros históricos son iguais, non é o mesmo Santiago, nin o de Ribadavia, ou Ferrol Vello, por exemplo, ou o caso de Vigo, non? Os rurais, os pequenos centros históricos máis espallados por áreas que nestes momentos están despoboadas. Entón, son casos moi diferentes. Por outro lado, claro, hai unha dinámica económica en algúns exemplos, como pode ser o de Santiago, no que hai unha presión moi forte por parte do turismo. Entón, como desde a política, que eu creo que a quen lle corresponde, a planificación no ámbito autonómico ou no ámbito municipal, evidentemente debería dar respostas e ter moi claro, eu creo que ten que ter moi claro cal é o papel do centro histórico e como inserir esa peza urbana na estrutura non só urbana, sino tamén de toda a área urbana. Entón, eu creo que iso é o primeiro que hai que ter claro, e a partir de aí ven, eu creo que a participación cidadá. A participación cidadá básica é a da democracia, poder participar, pero poder participar a partir de saber que modelo de cidade nos están ofrecendo as diferentes opcións, que iso non sempre aparece claro. E considerando, como dicía, primeiro, a dinámica económica, que eu creo que en algúns casos é moi poderosa, para ben ou para mal, e tamén tendo en conta
estamos nun mundo moi cambiante, non? Os centros históricos foron mudando ao longo do tempo, é dicir, non son pezas, digamos, que non se moven, e estámoslo vendo nos anos 60, por exemplo, un abandono, non había non se activara esa idea, é dicir, sí, na legislación, pero non en moitos ámbitos da sociedade, bueno, incluso da política, no sentido que ian crecendo todas as áreas en torno, moitas veces, aos centros históricos, en tanto que estes se ian marginalizando do conxunto da cidade, non? A partir de aí pasamos a unha recuperación, incluso en algúns casos a unha renovación urbana, con procesos, algunhas veces, de elitización, en estes momentos, en algúns exemplos, como pode ser o de Santiago ou outros, unha presión turística moi forte, que, claro, aí estaría todo o tema da capacidade de carga, a capacidade de carga económica, é dicir, como o turismo está desplazando a outras actividades económicas, e como a voz dos residentes, das persoas que residen dentro do centro histórico, moitas veces nin se escoita, non? Alén do que os procesos de participación democrática, e tampouco, ou moitas veces, é máis o comercio que ten uns intereses, moitas veces moi vinculados co turismo, e non só o comercio turístico que se está multiplicando, sino moitas veces tamén o comercio tradicional que vive cada vez máis do turismo. Había que ver en Santiago o comercio tradicional que parte, en que medida dependen tamén do turismo, non? Quero dicir, o comercio de sempre, o comercio, por exemplo, de roupa, calzado, etc. Bueno, eu non son participante dos encontros, si son participante da organización, pero non das mesas anteriores, pero sí que a cuestión da patrimonialización é algo que evidentemente interésame moito pola miña profesión. Eu tampouco son arquitecta, son arqueóloga, pero tamén por como incide non só na parte da nosa profesión, no relativo á xestión dos conxuntos históricos, sino tamén como persoas que, en certo modo, vivimos e habitamos nestes espazos. Eu creo que hai dúas cuestións que comentáchedes os dous que son importantes. Por unha parte, creo que todos estes aspectos que comentamos non se poden tratar de maneira uniforme, porque os conxuntos, cada conxunto é unha realidade absolutamente distinta, e incluso os procesos de patrimonialización que levan detrás tamén o son. Nese caso vimos, dentro dos tres exemplos tratados, como hai modelos que surden fundamentalmente por parte das administracións públicas, eses procesos de patrimonialización, e acaban levándose á cidade, convertindo a cidade nun conxunto patrimonial, pero cunhas directrices moi marcadas que veñen desde arriba e que non sempre coinciden cos intereses da cidadanía e, por suposto, dos habitantes destes lugares. E tamén coñecemos ou vimos os casos inversos nos que os procesos de patrimonialización veñen incentivados dende abaixo, onde hai máis un interese pola recuperación da memoria social como patrimonio destes lugares, e non tanto outro tipo de elementos que son importantes cando os tratamos dende arriba, dende a administración, e, sin embargo, non chegan a ser recoñecidos como ben de interese cultural ou cunha figura de protección doutro tipo. Entonces, aí creo que xa estamos marcando unha diferencia que, en certo modo, vai condicionar como se producen estos procesos de patrimonialización. Despois, estou totalmente de acordo con que creo que ten que haber un papel por parte das administracións, e creo que, en xeral, faltanos partir dunha pregunta, e é que modelo de cidade queremos. É dicir,
En certo modo, todas estas políticas que se levan a cabo nos conxuntos históricos, incluso os plans especiais, e como afectan as normativas á propia vida dos cidadáns, afecta e moitas veces non se ten en conta que modelo de cidade queremos e que é o que a cidadanía quere dentro desa cidade que habita, deses conxuntos históricos. Onte, estábamos preparando precisamente este tema, as ideas principais que surdiran ao longo dos encontros anteriores, e precisamente seguíamos pensando que falta aínda esa comunicación importantísima, creo eu, entre a cidade, entre os residentes e os novos residentes, entre os resistentes e os novos residentes, e todo o que está pasando cos conxuntos históricos, sobre todo en casos como o de Santiago de Compostela, onde en xeral estamos observando como a xente está marchando da cidade porque non ten os servizos que necesita, non están introducíndose todos estes modelos de negocio que, en certo modo, afectan o que era a cidade como tal, e hai unha disparidade entre o que sería a memoria social da cidade e a memoria física da cidade. Entón, sí que vimos ao longo dos diferentes encontros, é un tema que se tratará en outras mesas, como temos un esforzo importante por recuperar ese patrimonio material que, en certo modo, simboliza os valores do que é unha cidade como tal, pero ao mesmo tempo, é algo no que incidía moito Bragado no encontro de Vigo, estamos perdendo toda a memoria social que levan aparellada estes conxuntos históricos e que, en certo modo, é a que representa os valores do que é un conxunto como tal. Entón, creo que, mentras non sexamos capaces de facer convencer ambas as dúas cousas, seguiremos tendo estas eivas que comentadas na túa pregunta. E iso non é fácil, é dicir, como conseguimos compaxinar a conservación física, a recuperación dos conxuntos históricos como lugar de residencia e incluso de actividades económicas, e ao mesmo tempo como mantemos eses valores patrimoniais que fan que un conxunto sexa un conxunto precisamente porque contén eses valores. Eu, en certo modo, e no caso de Santiago, porque surdiu, como decía, nas xornadas de turismo masivo e patrimonio, en certo modo, ás veces pregúntome se aqueles valores que fixeron no seu momento que Santiago se convertira en cidade de patrimonio da humanidade, seguimos conservándoos ou mudaron radicalmente co tempo. E, en certo modo, é algo que tamén vimos nos outros conxuntos históricos. Sí, en Ferrol, Miguel Raimúndez, que ausente todavía, nos describiunos un proceso moi interesante de recoñecemento do valor patrimonial de Ferrolvello e como a poboación, tanto o grupo que chamaba de resistentes, a población tradicionalmente asentada ali, como os novos residentes, dunha maneira conxunta, conciliando os seus intereses, pois iniciaron ese proceso. E expúxonos tamén bastante crudamente a evolución dese proceso e como a propia incoación da declaración de Vic ou a propia declaración e os procesos administrativos paralizaron, dificultaron e os efectos que esa xestión patrimonial tivo sobre ese proceso de patrimonización ou de recoñecemento do valor patrimonial. A pregunta sería, ademais de esos procesos, tamén se cuestiona se as propias políticas de rehabilitación a veces, en vez de axudar a poñer en valor, teñen o efecto contrario, ou situacións como se nos falaba en Ourense da problemática dos usos vinculados á hostelería e como eso suscita rechazo e un pouco a perda ou a paralización dese proceso
de valorización que non se debería estancar. Falando de Santiago, eu recordaba, preparando isto, que hai moitos anos, cando se estaba redactando o plan especial de Santiago, a xente pensaba, a xente dos rueiros de Santiago, pensaba que a súa casa se protexía en relación á catedral. Entón, todos falaban de desde a miña casa non se ve a catedral, desde a catedral non se ve a miña casa. Probablemente hoxe pensen eso desde o turismo, é dicir, a protección que ten a miña casa responde, ou as exixencias que eu teño que atender, responde a unha exigencia vinculada ao uso turístico, á explotación. Que opinas? Vamos ver, eu creo que ás veces, comparo ás veces o que é un centro histórico con un parque nacional, un parque natural, non? Que son ecosistemas frágiles, pero non son ecosistemas naturais, son incluso os parques nacionais, cultura e natureza, temos desde pequenos, xa desde hai moitos historia da humanidade, polo menos no mundo occidental, sepárase natureza de sociedade, como se fosen dous ámbitos completamente diferentes, non? Nos espazos naturais hai procesos de exclusión moi fortes, de exclusión social moi importantes, e de aí todos os problemas que xurden a hora de declarar os espazos protegidos, a hora de protexer un espazo, porque, entre outras cousas, estáse limitando toda unha serie de actividades que contribuíron a crear esas paisaxes nas que, incluso, aínda que haxa o bosque, houve históricamente unha presenza do ser humano. Eu creo que ás veces cos centros históricos podemos caer no mesmo. É dicir, unha protección excesiva. Unha protección excesiva e non falo de rehabilitación, a rehabilitación claro que é necesaria, pero si unha protección como estando no 2019 estamos supondo ou imaginando un pasado ideal, no que todo era armonía e todo era convivencia, e tampouco era así, creo eu. Entón, eu creo que máis, como dicía ao principio, o centro histórico é un ámbito dinámico, e ten que ser dinámico desde o punto de vista social, problemático, como son todas as cidades ou todos os lugares onde hai seres humanos. Somos problemáticos por natureza, relacionámonos mellor, relacionámonos peor con o noso entorno, pero basicamente o que temos que procurar relacionarnos o mellor posible. Hai outra cuestión que os centros históricos, o tema do coche, que sempre se dixo o coche era un dos elementos perturbadores dese centro histórico, que moitas veces tamén se di que os centros históricos, como non hai coches, pois está expulsando a residentes. E na realidade o coche é un artefacto que afortunadamente está sendo expulsado tamén de outros sectores da cidade, ou polo menos está se restringindo probablemente como pasos para que no futuro estea moi limitado. Entón, esa non é evidentemente unha eiva que pode xustificar a problemática dos centros históricos. Quería comentar unha cousa, que quizáis estamos sempre falando de centros históricos como se fora algo illado na cidade, e deberíamos pensar que o centro histórico foi nun momento pretérito, evidentemente, a cidade en si mesma. Entón, que sería importante que o centro volvera a ser unha cidade con multifuncional, con diversidade social, evitando así, fundamentalmente, os problemas de xentrificación que hai hoxe, o problema de expulsar os habitantes, os residentes tradicionais.
Entón, bueno, eu penso que sempre é fundamental, xa cando falamos do tema dos plans especiais, que a protección ten que sempre estar vinculada e non perder nunca de vista que os cascos o casco como cidade, un espacio para habitar, ten que pensar nas necesidades dos seus habitantes, unhas necesidades do século XXI que teñen que conxugarse coa protección patrimonial, pero sin deixar esas outras exixencias aparcadas. É dicir, hai que buscar un equilibrio entre conservar a identidade e a modernización que é necesaria. É unha cousa tamén importante a ter en conta para revitalizar estes cascos. Miguel Reimúndez fixo a súa entrada. Si lle parece, si estás, damosche a palabra. Un pouco estábamos respondendo a pregunta de si a primeira, que sería a quen corresponde estimular estos procesos de patrimonialización e si era necesario acadar un consenso entre os distintos intereses expertos, administración, residentes, e un pouco sobre a interferencia que sobre estes procesos de patrimonialización teñen a xestión patrimonial, que ti coñeces moi ben, as políticas de rehabilitación ou dinámicas como pode ser o turismo ou a terciarización. Podía contestar con un exemplo. Un barrio de Ferrol, que non é Ferrol Vello, é outro, un barrio que se chama Canido, que é un barrio rural que quedou dentro da muralla da cidade histórica, que é de orixe medieval tamén, e que, pois, sabedes que Ferrol ten unha estrategia urbana, unha EDUSI, que se está a desenvolver, pois houve unha iniciativa veciñal que decidiu facer unha estrategia de barrio completamente alineada cas liñas de actuación da EDUSI. Ben, fíxose un par de xornadas con 20 entidades do barrio que decidiron aprobar unhas liñas de actuación que habería que establecer con horizontes temporais tamén, pero 43 liñas de actuación, e se puxeron en contacto coa administración municipal para ver se podían expresar eso que se chama expresións de interese, se podía alguna concellería, a de participación cidadá, por exemplo, podía expresar, recoller esas demandas veciñais pactadas con 20, 18 entidades, dependía do día, para utilizalas como un instrumento de desenvolvemento dentro do barrio que tivese un financiamento europeo, co que o Concello xa tiña que facer menos esforzos no tema administrativo de contratar unha asistencia técnica para desenvolver esas actuacións, porque xa o barrio xa fixera eso. O Concello foi absolutamente refractario ante isto e agora nos atopamos con que a propia Asociación de Veciños contratou unha asistencia técnica para desenvolver, polo menos sobre o papel, un proceso participativo máis amplo, con veciño a veciño, esa estrategia de barrio. Unha estrategia de barrio que pensaba a 10 anos vista o barrio histórico de Canido. Este exemplo poño eu porque realmente creo que a administración é absolutamente refractaria aos procesos participativos. Chama a atención como a mesma, a simple mención do colectivo, do participativo nun foro como este, eu estive vendo os vídeos, se era unha incomodidade entre os técnicos moitas veces, que se poñe un pouco a defensiva. E creo que é negativo eso, porque realmente en algún momento ten que romper esa barreira e os técnicos deben ser protagonistas desa ruptura. Se non son protagonistas desa ruptura, vai ser moi difícil que se rache esa barreira. Os veciños podemos pensar, ter o presuicio de que non queren participar, non queren decidir, non queren tal. É certo que non teñen ferramentas, non teñen mesmo coñecemento dos límites que supón esa decisión, pero en canto se les dá esa ferramenta, se establece esos límites, se
se plantea que urbanísticamente tal cousa non é posible, que non o Concello non ten solo para xerar certos equipamentos que son posibles a longo prazo e demais. Pensan de forma con sentido común e establecen as súas prioridades. Eu creo que non é máis que iso, poñerse a traballar e darlle ferramentas e referencias aos veciños para que traballen dunha forma máis ou menos organizada. E patrimonializar, eu creo que rachar esa idea do plan que se falou tanto nos anteriores debates de que o plan é unha cosa moi burocratizada, ficha a ficha, que o plan non muda mentras a cidade sigue mudando, non? Temos plans de especiais de protección que teñen 20 tantos anos de Betanzos, por exemplo, non sei cantos anos ten, pero é dos anos 70, creo, non? Pois ten que haber unha participación para que esa patrimonialización se dé. Ten que abrir a administración a man para que os veciños decidan, senón é imposible, absolutamente. Sí. Eu quería, ahondar un pouco nesta liña. Eu creo que nos últimos anos, non solamente nos relativos conxuntos históricos, pero en xeral vimos vendo unha mudanza no que son os procesos de patrimonialización, que poden afectar tanto o patrimonio que temos dentro dos conxuntos históricos como a outros patrimonios en xeral. Dende actuacións hai anos que viñan marcadas pola administración pública ou polas entidades encargadas da xestión do patrimonio, ata outras nas que empezamos a chamar os proxectos de posta en valor, nos que se tomaban decisións e logo se comunicaban a cidadanía e ela, en certo modo, participaba en certos procesos, ata o que hoxe en día creo que entendemos que son os procesos de patrimonialización, no que na toma de decisións deberían participar estes asentes que non soamente administran o patrimonio, senón tamén que viven dentro do patrimonio, o usan, etc. Entonces, o mesmo que estás dicindo ti, ese rexeitamento por parte das administracións a que existan este tipo de procesos de participación cidadá é algo que, en certo modo, nós tamén estamos observando no patrimonio en xeral. Cada vez surden máis asociacións culturais que están relacionadas coa protección do patrimonio, a defensa do patrimonio, a toma de decisións con respecto ao patrimonio, etc., que, en certo modo, tampouco hai unha fluidez, ninguna colaboración coas administracións, cando creo que sería un proceso no que gañaríamos todos, porque, ao fin e ao cabo, a xestión do patrimonio é algo moi complexo, moi difícil, falto de suficientes recursos económicos, etc. Entón, eu lanzaría unha pregunta en xeral á mesa e ao público tamén. Por que crees que hai ese rexeitamento? É dicir, por que crees que non se produce esa colaboración ou esa participación cidadá, ou se rexeita esa participación cidadá que, en certo modo, moita xente que traballamos na xestión do patrimonio observamos? Sí, estaba pedindo a palabra. Si, eu, aproveitando que moito arquitecto que falaches agora en relación a Canido, que efectivamente nun contexto tan deprimido como o de Ferrol, Canido ten un movimento social moi relevante, non? Entón, eu queria saber cal é a vosa opinión sobre a Pink Zones, ese urbanismo lean que deixa, que realmente abre as opcións a microproxectos sen que haxa restriccións, digamos, de carácter urbanístico, non? Esas pequenas intervencións que, digamos, que deixan toda a burocracia atrás, si iso resultaría interesante para situacións como as de Canido, por exemplo. Eu vexo que é unha especie de carameliño por parte da administración, non? Eu non sei se coñecedes o exemplo de Nova York, non? Os 5 distritos de Nova York contan con 160 e tantos plans participados de urbanismo. Se hagas o downtown, que é un tema realmente que é da autoridade portuaria de Nova York, pois o resto son procesos participativos de
de creación de plans urbanísticos de ordenación. Cada un co seu carácter, igual no Bronx ten un aspecto máis social e en Queens menos, non? Pero si son plans aprobados pola vecindade que logo son aprobados pola autoridade municipal. Entón, se no país, no sitio máis, dunhas cidades con máis presión inmobiliaria do mundo, é posible que a veciñanza aprobe como se ordenan os seus barrios, eu creo que non hai problema por facer eso en Canido, en tal. Eu creo que é máis interesante, para min, polo menos, é máis interesante familiarizar os veciños, por exemplo, de Canido, que calquer outro barrio, non? Porque eu creo que o tema os experimentos que se fan nun casco histórico se poden estender a toda a cidade, que é outra cousa que me parece tratarlo tan de forma específica me dá un pouco de tal, non? Calquer barrio da cidade se pode tratar cos mesmos mecanismos participativos, de patrimonialización tamén, non? Pois eu creo que é máis interesante familiarizar a xente cos límites do urbanismo, os límites xurídicos, os límites da propiedade, os límites de xestión que ten un concello para o ter solo, por exemplo, os límites que ten alguén para... por exemplo, que os xogos infantiles teñen que cumprir unha normativa, non? Ou que pasar por a normativa de accesibilidade supón configuracións a priori dun espacio público que se quera deseñar, non? Non se pode facer calquera cosa nun espacio público. Eu creo que é moito máis interesante que a xente aprenda a deseñar de forma mediada por técnicos, evidentemente, pero que aprenda a deseñar como é o seu barrio, unha estrategia do seu barrio e realmente a decidir como vai ser o seu barrio dentro de 10 anos e que necesidades ten agora e como as pode pautar daqui a 10 anos, que facer un proxecto como que é moi interesante, non digo que non, e moi complexo, pero como o patio do colexio de Coruña ou algún tipo de deseñar camiños da memoria ou cosas así, non? Creo que é máis interesante tratar aos cidadáns como adultos, non? Para que asuman as súas responsabilidades, os seus deberes, as súas responsabilidades de deseño, de decisión, non? Que cada decisión que tomen sobre un espacio supón renunciar a outro uso para ese espacio, por exemplo, non? É moito máis democrático tamén que deseñar cunha maqueta un espacio público, que tamén é interesante, pero me parece como un estadio menor da cuestión, non? Antes de, eu creo que deberíamos pasar a palabra tamén aos asistentes, simplemente un comentario en relación con o que estaba falando Miguel, en que medida os procesos participativos son limitados polas urxencias políticas ou da xestión política, que son outros prazos, outros ritmos, non? Que como que moitas veces aquelo de José Lerner, ¿no? De non facer nada con urxencia, ¿no? É dicir, esperamos, imos ver, pensamos e despois xa veremos o que se fai, ¿no? Igual eso entra... Ben, si alguén quere intervir... Non vos animades, pois non seguimos. Sí, Disculpa, porque non está. Que ha ido, yo creo que el camino ahora sale gracias a mucho esfuerzo de entendimiento de lo que es los cascos y estas cuestiones a través de un trabajo de varios años en el cual acabamos teniendo realmente un equipo muy importante de arquitectos que entienden esta necesidad de rehabilitar y que lo tienen como parte de su forma de hacerla. Entonces, gracias un poco a una cultura que se va generando y haciendo, se puede tener una opinión que tenga un cierto contenido. Porque el problema básicamente es que si no lo tienes, estás muy influenciado por opinión interesada. Y la opinión interesada en una ciudad como Ferrol, que nos gusta mucho interesarse por todo, acaba por distorsionar muchas de las cuestiones que hoy en día ni siquiera hoy en día se plantean. Entonces, yo de alguna forma
la participación, y de hecho de alguna forma la ciudad sí participa porque es el que está rehabilitando. En Ferrol no tenemos rehabilitación pública en viviendas, es los propios vecinos los que convences para que se metan en este proceso y que vayan entendiendo de qué va. Yo creo que de alguna forma viene un poco a través de eso. Es muy peligroso dejar en manos de la opinión pública o cualquier tema en el cual solo van a opinar en función de lo que han oído, sin que realmente tengan una base para poder reflexionar sobre ello. Entonces, simplemente un poco lo que allí me preocupa. Miguel. Bueno, Quero dicir, podemos non centrarnos en Ferrol e... non podemos falar de O sea, outros no, sitios. a cuestión é, sí, eu creo que interesante o que Iñaki está planteando, que realmente esos procesos de participación non son espontáneos. É dicir, a ciudadanía non se reúne de pronto un día e deciden imos, ¿no? Sino que esos procesos son influenciados, utilizo la palabra, dirixidos, incentivados, e él le preocupa a manipulación, ¿no? A utilización que se poida facer de esos procesos. Sí, bueno, simplemente un comentario que está dicindo Iñaki. Estou falando de procesos, volvo a Canido. O proceso de Canido foi unha iniciativa da Asociación de Veciños que xuntou unha mesa a todas as entidades que tiñan presencia no barrio. E a través dun xente que estaba traballando nun traballo fin de curso dunha EDUSI, un curso de EDUSI, pois se planteou a posibilidade de activar que o resultado desas reunións de 18 entidades, 20 entidades, fose unha estrategia de barrio a 10 anos vista. Entón, se planteou en primeiro lugar que límites urbanísticos e xurídicos tiñan para opinar e para decidir que solo de público había, que solo estaba previsto no planeamento como dotación, que operacións urbanísticas estaban pendentes de executar, e se fixe un pequeno cursillo do que era o urbanismo do barrio. E a continuación, pois empezaron a falar das demandas, cada un tiña unhas demandas diferentes, e unha cousa moi interesante foi que foron capaces de conseñar, por exemplo, querían un edificio militar para 3 ou 4 usos diferentes, e decidiron que o uso primordial era un que beneficiaba unha sola entidade, non? Quer dizer, eso é, cando se xera un clima, digamos, de consenso tamén, pois os consensos sempre son máis avanzados, non, que as votacións. E aconteceu e funcionou ben, non digo que teña que funcionar ben sempre, pero curiosamente funcionou ben, pero hai que ter paciencia e a xente ten que ter moitas ganas e ilusión por participar dese proceso, senón non se dá. Pero bueno, unha vez se xuntan os astros e eso vai rodado, realmente a mí non me dá ningún medo, porque realmente sei que a xente vai opinar con sentido común, que vai pensar no ben común e que ao final vai ser razonable, non vai decidir, pero un modo, digamos, eso, pensando nos seus veciños, non na súa propia entidade. José Antonio Pérez. No tenía ni la más remota idea de lo que era una construcción.
todos habían hecho su propio plan social. Claro, eso choca con el concepto que pasa en Madrid. Esta mañana hubo una reunión con los políticos y no se quería mencionar por nada a una asociación de participación ciudadana o que una asociación de vecinos participara en la redacción del documento. Yo creo que todo eso está, y creo que lo dijimos en Madrid, en tratar de educar a la gente. Si tú educas a un grupo de personas y los encaminas, ellos son capaces de desarrollarse. Lo que tienes es que dirigirlos un poco. El problema está cuando empieza a haber interferencias de todo tipo. Y no es lo mismo valorar un núcleo de 800 habitantes que valorar una ciudad en la que tiene 1000 edificios que hay que catalogar y valorar y tiene 7000 habitantes y que están dominados por una intención política, por unos intereses marcados, vamos, muy marcados políticamente. Entonces es muy difícil meter la participación ciudadana. Yo creo que es necesario y creo que viene bien, pero hay que saber cuándo y cómo meterlo. Y a mí eso me surge ciertas fricciones, es decir, me produce ciertos problemas de entendimiento y de cómo trasladarlo a la ciudadanía. Sí, queredes decir algo? Se non, fago outra pregunta. Sí. Estaba pensando eu, en relación coa terceira pregunta que tiñamos para formular, era que en que medida esa participación ou esa decisión da ciudadanía de que facer coa sociedade histórica ou non pode incidir tamén na regulación de actividades como turismo ou as vinculadas ao ocio, que en Ourense se nos planteaba como un problema importante para a habitabilidade da cidade histórica. Debe ser a cidadanía, a sociedade que habita os conxuntos históricos. Nos falábamos de unha dinámica de que a xente que habita o conxunto histórico padéceo e os que o visitan disfrútano, pero os intereses de uns e outros non se concilian. Debe ser tamén a participación social a que poña límites a esas actividades ou eso require unha regulación a través das regulacións de usos dos plans especiais, de algún tipo de limitacións. Hai un montón de mecanismos para ese tipo de limitacións. Eu entendo que deberíamos conxugar o que sería casco histórico habitado, casco histórico visitado, os intereses deberían estar equilibrados e ter en conta que o turismo cultural tamén como recurso é un recurso non renovable que se pode morrer de éxito, non é acabar co que estás a protexer, co que estás a promover, deteriorando e que perda ese valor inicial que moveu todo o engranaxe. Entón, eu entendo que os plans que desenvolvan estes cascos teñen que regular buscar as estrategias para conxugar ambos obxectivos, porque por unha banda o turismo permite un movimento económico, un desenvolvemento económico que beneficia a todos os habitantes, pero evidentemente limitado. Eu, en as cousas que estaba lendo estes días, lía unha cousa que parece moi interesante como punto de partida, que o primeiro turista é o propio habitante do casco. É dicir, é o que no que hai que fundamentalmente pensar como punto inicial, como punto de partida. Eses intereses dos habitantes que queden equilibrados cos intereses do turismo cultural. Sí, é moi breve porque non dixen antes teño que marchar, teño clase agora ás 6, entón teño que tal. Ben, vamos ver, eu creo que un pouco era como o que dicía antes, non? A cidade histórica creo que non se pode ver de xeito aillado do resto
do resto do conxunto urbano ou da área urbana, non? E eu creo que moitas veces temos asumido todas as persoas que o centro histórico, polas súas características, dedícase ao turismo e ao lecer. É un espazo para actividades durante o tempo de lacer, esquecéndonos do resto da cidade. E eu creo que incluso algunhas cidades teñen unha especie de esquizofrenia, dicir, bueno, temos este espazo para o turista, asumimos que para o turista, para ben e para mal, ou para ben ou para mal, e o resto da cidade é para o conxunto da xente que habita ou que da periferia desa área urbana. Entón, creo que temos iso como moi asumido e habería que tratar de darlle a volta. O turista é un residente, cada vez máis, un residente ocasional, é dicir, unha persoa que está que é residente probablemente noutro espazo urbano, que está nesta cidade ou nesta vila de xeito temporal e que fai un uso particular da cidade, pero que moitas veces é un uso que os propios residentes cada vez imitamos máis e asumimos incluso o discurso dos propios visitantes. Entón, iso eu creo que sí que necesita unha regulamentación. Por exemplo, non sei, a localización hoteleira. A localización hoteleira condiciona os lugares a visitar. Por exemplo, as portas de entrada, é dicir, como organizamos turísticamente as portas de entrada, por onde entran os turistas. Se nós estamos facilitando, como é no caso de Santiago, que está moi ben que haxa, por exemplo, unha dársena de Xoán 23, pero resulta que estamos falando de darlle as máximas facilidades a un tipo de visitante que vai estar 3-4 horas, estamos contribuindo desde a administración pública a facilitar. É dicir, non se trata de impedir, non, evidentemente, é dicir, faltaría máis, pero sí facer unhas estrategias urbanas nas que o centro histórico e o turismo podan ser inseridas dun xeito moito máis armónico no conxunto da cidade. Sinto que teño que marchar, senón... Como vedes, esta mesa é dinámica, veñen uns e outros, non tanto como a participación do público, que de momento non se anima, pero bueno, grazas. Bueno, moitas grazas a vos e perdonade. É que convencímolo cando tiña clase a 6, entón é complicado. Ben, eu, cando se fala de turismo e dun casco histórico, teño na cabeza o caso de Porto, non? Porto, unha cidade prácticamente toda histórica que chegou a ter 400.000 habitantes, que era anda polos 250.000 e que ten un problema gravísimo con turismo porque ten de orden de... Bueno, hai fanse, digamos, desafíanse as persoas de 80 en 80, de 100 en 100, de mazas completas que compran fondos de investimento para facer apartamentos turísticos e servicios para os turistas. Claro, aquí non vivimos aínda ese extremo, pero Santiago de Compostela, se cruzamos datos do catastro e do padrón de habitantes, ten un 45%. O casco histórico de Santiago de Compostela ten un 45%, entre un 40 e un 45% de vivenda baleira, que evidentemente non está baleira. A grande parte está ofertada de algún modo para o alojamento turístico, e algunha sí estará baleira, pero... Entón, a consecuencia, como ben se opinaba na mesa, pois é a perda de tensión cultural, porque realmente o turista será unha cultura efímera que sustitúe a cultura que ten un pouso de décadas e mesmo séculos, non?
E iso é, digamos, cando temos un espacio que é atractivo culturalmente e a xente o que debe vivir, ver, porque é atractivo culturalmente pola súa gastronomía, a súa arquitectura, os seus espacios urbanos, o Río Douro, tal, non? Como se foi construindo ao longo do tempo, de entrada, deixamos de construir ese espacio de forma cívica, de forma continuada no tempo, e empezamos a disfrutalo como un destino, como unha illa temática, na que chegan, pois, como chegan en Porto, 45 voos de Ryanair cada día que meten milleiros de persoas na cidade, non? Transfórmase o tema, os servizos, digamos, de proximidade desaparecen, a hostelería estandarízase e banalízase, e ao final esa cidade, co tempo, que é o último que me preocupa, pero é certo que co tempo deixará de ser atractiva porque deixará de ter o carácter que tiña, non? Entón mataremos a galiña dos ovos de ouro, non? Santiago pasoulle algo semellante. Que comercio queda do que había hai 20 anos en Santiago, no casco histórico de Santiago, non? Comercio que tiña un carácter, que tiña, era variado, non? Quen pode competir cun bar nun centro turístico destas características, en rentabilidade económica? Eu sei como resolveron en Bilbao, por exemplo, no casco de Bilbao, que está en un espacio moi pequeno, que está no centro dun área urbana de máis de 1 millón de habitantes, que ten unha presión potente, non, de terciarización e de espacio de ocio, están equilibrados as licencias de hostelería e as licencias comerciais. Non pode haber máis bares que comercios. Entón, todo ese... o risco está aí, en Ferrol non vai pasar, non? Pero en outros espacios como Santiago de Compostela ou o centro dunha cidade como Coruña, pois pode comezar a pasar. Eu vin no vídeo debate sobre Vigo, non? E, claro, a parte alta do casco vello de Vigo, sí, eu fui un residente no casco vello de Vigo casi 3 anos, e a parte alta, sí, un sitio, bueno, habitable, porque tal, pero a parte baixa, que era onde vivía eu, vivindo nun 7º piso, tiña dificultades para dormir pola noite os fins de semana. Nun 7º piso, que será nunha cota máis baixa sobre a rúa, non? Entón, eu creo que hai que regular as actividades dun modo bastante responsable. Eu creo que hai que poñer cotas ao uso, ao turismo residencial, porque por unha responsabilidade de economía pública, porque é máis rendible para a economía pública, será máis emprego e demais, un hotel que uns apartamentos turísticos espallados pola cidade, e dende logo, si, para min o turismo residencial a partir de certas cotas, que eu creo que Santiago traspasou hai tempo, pois é completamente lesivo para a habitabilidade dun casco histórico. Ben, si algún de vos quere participar. Ignacio. Buenas tardes. Eu quería aclarecer alguna cuestión en relación con Santiago. Disculpa, que vante dar o micrófono. Si vos pido que utilicedes, Boa tarde. como está emitíndose en streaming, así os que están fora poden escoitarnos. Digo que quisiera comentar algunos aspectos do que se ven comentando esta tarde en relación con Santiago de Compostela, en especial. Manifestar que a cidade histórica Santiago ten unha longa experiencia, que os procesos participativos sempre han estado presentes na administración, ou casi sempre, na administración da cidade histórica, e, sin embargo, a pesar de toda a intervención que a administración municipal ven desenvolvendo e desenvolveu, siguen manifestándose desequilibrios importantes. Baixo o noso punto de vista, o problema está en que os instrumentos clásicos de actuación da administración no espacios de conxuntos están insuficientes, son en este momento insuficientes ferramentas, ¿no? En ese sentido, o Concello nestes últimos anos está desenvolvendo unha nova ferramenta que ten que
digamos, renovar esa visión que ha quedado en certa medida superada. Superada no sentido de que empeza a haber manifestacións de morrer de éxito porque a través da actuación do Consorcio da Cidade en proceso mantido durante moitos anos, a inversión que se fixo está provocando en determinadas situacións, en determinados ámbitos, un efecto inquietante, ¿no? Porque está incrementando, digamos, o valor patrimonial dos edificios. Por outra parte, dentro desta nova ferramenta que estamos levando adiante, temos que ter presente que non podese botar a culpa, digamos, do fenómeno a unha sola ou a poucas institucións, sino que tanto dende a esfera pública como dende a esfera privada, as intereses en presencia non son converxentes. Se ponía ahora un exemplo, ¿no?, da actividade, digamos, lúdica de noite e tal, que entra en contradicción, o sea, este sector de actividade que mantén en certa medida a habitabilidade, ¿no?, a demanda no centro histórico, entra en contradicción cos habitantes do centro histórico. E aí non hai unha situación pacífica, hai unha situación enfrentada. E que as administracións e as organizaciones, digamos, ás veces representan de unha maneira e ás veces representan outra. E non é doado a cadar puntos de equilibrio que permitan que a vida dos cascos, que por outra parte está en discusión cale aos seus objetivos, sea de un desenvolvemento pacífico, ¿no? Entón, a través destas novas elementos de coordinación, ¿no?, destos planes directores, do que se trata es de facer compatible, de facer, digamos, copartícipes das decisións, tanto aos distintos actores, repito, na esfera pública como na esfera privada, mediante as asociacións, as administracións, os distintos administracións, por outra banda, non teñen unos intereses convergentes e se está, digamos, actuando de unha maneira descoordinada. Eu, solamente, ya para rematar, quería chamar a atención un elemento que a mí inquiétame moito, porque non sei, podo estar equivocado, pero creo que representa un retroceso na protección do patrimonio moi significativa, que é un proxecto de lei que está ahora no Parlamento, e que, se non sufre modificacións, va a representar volver ao que eu coñecí nos anos 80, cando cheguei a Santiago, por o cual se baleiraban edificios enteros por conta da súa habitabilidade, se unificaban parcelas para a mellor explotación, digamos, da promoción, e creo que isto vai a dar pé, xunto co tema turístico, pero sobre o que en principio se ha empezado a poner un pouco de coto, por lo menos en o que eu coñezo en Santiago, van a entrar operadores moi potentes en todos os conxuntos, estén mellor ou peor, e canto mellor estén, con máis potencia van a entrar. E iso creo que sí que vai a ser un elemento realmente preocupante, ¿no?, nos próximos anos. Creo que o mellor estaría ben comentar. Sí, se vos parece, o fío das dúas mesas seguintes, como ademais contemplamos que os que están agora nesta mesa tamén participen no debate, podemos falar deste tema, ¿no?, da futura lei de rehabilitación e dos problemas que plantea en relación xa dentro das dúas mesas seguintes, para non liarnos. Perdona, sí? Podo intervir ao fío da intervención? Son veciño do casco histórico, non? É residente. Santiago é un exemplo de rehabilitación, non? E aparte de facilidades aos veciños para rehabilitar a través do Consorcio da Ciudad, o vamos levando moi ben.
Pero tamén temos uns problemas, aparte dos que dicía ora Ignacio, temos un problema neste momento que estamos sufrindo casi unha expulsión do casco histórico. Digo unha expulsión polo tema de que falábamos, pois, o comercio tradicional se vai transformando en tendas de souvenirs, vivendas que se están facendo pois como hospedaxe, apartamentos turísticos, non hai xente nova vivindo porque se queres arrendar está caro e é máis fácil montar un apartamento turístico que che dá máis rentabilidade aos donos que alquilar pois a unha parella que explotar eso, non? Que pasa? Pois non hai nenos con todo isto, as tendas van desaparecendo, tendas emblemáticas da ciudad, e pois tamén carecemos de servicios básicos, non? Servicios básicos, digo, para que se podan establecer pois un bufete de abogados ou un estudio de arquitectos. Un tema importante é a fibra óptica, non? A fibra óptica, pois carecemos dela, salvo en algunhas zonas, pero no casco histórico carecemos de fibra óptica, non se pode traballar no casco histórico. Depois temos servicios como o gas, que tampouco o teñen algunhas casas, pero non hai gas, o sea, hai que vir ainda ca bombona, ou senón, pois, ter pois, calefacción eléctrica, e non digamos o caro que está a electricidade en este momento, non? Temos tamén un problema co tema do lixo. O lixo, en este momento, nos meses punta da ciudad, pois, prácticamente, os servicios de hostelería copan todos os contenedores, os veciños non temos onde botar o lixo, e se o botamos temos que deixalo xa fora do contenedor, porque eles empezan a botar, temos contenedores soterrados, non? Pero eles meten as súas bolsas e saturan todo, non? Temos que utilizar, pois, deixalas fora, non? E iso, pois, eles empezan a botalo, pois, estamos falando das 9 da mañán xa, non? O sea, que é así continuamente, non? E iso, pois, nos crea uns problemas bastante importantes, non? Para a convivencia no casco histórico. E, pois, tamén hai outra cosa, que todos estes novos negocios que se están montando, non? Como son tendas de souvenir, hostelería, hospedaxe e demais, traballan en temporada que alta, que son, ora xa é unha temporada casi 8 ou 9 meses, non? E depois 3 meses pechan, non? Aquí, ora, en este momento, en estes meses, hasta o mes que ven, temos no casco histórico da ciudad, pois, tendas, negocios de hostelería, hospedaxe que están pechados. E das unha volta pola ciudad pola noite e non se ve, pois, xente. E o estudiante, que era o que daba vida tamén ao casco histórico, pois, polo que decía antes, non, que son os problemas de apartamentos caros, pois non vive no casco histórico tamén, non? Algunhas das cosas que expuxeches son moi interesantes e algunha delas, en concreto, a cuestión relativa aos servicios básicos e a temas de usos están contemplados na última mesa, o sea que, se che parece, deixamos eso para esa mesa que é onde temos esa temática un pouco contemplada. Ben, entón, se vos parece, cambiamos e iniciamos a segunda das mesas. Gracias a Miguel e a Mónica, que espero que ahora desde aí participen igual.